Ben, pois moitísimas gracias, sobre todo grazas por vir, por estar, por encher o Pazo da Cultura de Pontevedra, que estamos moi contentos e moi contentas porque é a primeira vez que acontece isto na curta vida dos premios Martín Codas e para nós é un momento moi emotivo, eu sinceramente estou nerviosa e emocionada porque traballamos moito e axúdanos moito, así que gracias a todos porque conseguides que esteamos esta noite aquí. Gracias. Grazas. Ben, entre todas as mulleres e homes que formamos a Xunta Directiva de Músicos ao Vivo escribimos estas palabras que vos vou ler a continuación e queremos trasladarvos algúns dos temas que máis nos preocupan e que pensamos que a vos como músicos, músicas, socias e socios tamén vos poden preocupar. Esta noite estamos aquí celebrando a grande festa da música, pero tamén queremos celebrar que non temos medo. Porque a expresión artística e a liberdade de expresión están sendo atacadas por determinados poderes fácticos que buscan na súa criminalización afogar a verdadeira rebelión que supoñen a arte e o libre pensamento para este mundo encorsetado. As condeas de cárcere por cantar ou interpretar só fan máis evidente que as artes escénicas non son divertimentos inocuos, senón que son armas cargadas de futuro. As nosas armas, e debemos tomar consciencia sobre o seu poder e sobre a necesidade de exercelas para mudar a sociedade antes, agora e sempre. Gracias. Nos non temos medo, como asociación tampouco, a hora de exixir dereitos. Músicos ao Vivo representa a vontade dos músicos deste país, un inmenso colectivo que parece vivir a marxe da legislación e dos dereitos laborais, como a se dunha maldición bíblica se tratara por adicarnos aquelo que amamos e que fai feliz a quen o comparte. Temos moito traballo por facer e moitas dificultades para leválo a cabo, pero estamos camiñando cara adiante con pasos que ás veces parecen pequenos, pero son firmes. Estamos tratando de asentar as bases sólidas para o futuro. A colaboración de Músicos a Vivo coas institucións está dando os seus froitos, acadando acordos que fixan unhas condicións económicas e laborais dignas para os músicos en circuitos e festivais, que xa serán vixentes este ano e que aspiramos a que progresivamente sexan asumidas por todas as institucións públicas e entidades privadas que programen o vivo. Queremos destacar neste aspecto tamén o traballo que están a realizar seccións como Músicos ao Vivo da Coruña, Compostela e de Jazz, que cun funcionamento totalmente autónomo están coordinando e concienciando a nivel local os músicos e creando estruturas de traballo coas correspondentes administracións. E hoxe tamén queremos animarvos a que creedes máis delegacións locais nas vosas vilas baixo paraugas de Músicos ao Vivo e así afrontar con máis coñecemento cada en súas problemáticas específicas que dende a directiva non sempre podemos alcanzar. Músicos ao Vivo é o voceiro cualificado de todas aquelas denuncias sobre irregularidades, anomalías e abusos que se exercen sobre o colectivo de músicos, tanto dentro de redes como en festivais, salas, xiras ou concursos. Sobre estes últimos, os concursos, queremos chamar a atención sobre o tendenciosas e humillantes que son as bases de algúns deles, nos que se omite calquera tipo de remuneración, mesmo nos convocados por entidades sobradamente saneadas, amparándose quizáis nun suposto privilexio orgásmico de tocar de balde. Gústanos tocar de balde, danos alegría. Nos non imos calar hasta desterrar este tipo de conductas. Por que non existimos para a nosa televisión que pagamos todas e todos? Nos queremos programas especializados na televisión pública onde o tratamento que se lle dá á música e aos músicos sexa o adecuado, onde as condicións nas que se desenvolva o noso traballo sexan dignas, que o playback quede desterrado e que a outra opción
E que a opción de tocar en directo non faga a realidade o dito de que é peor que o remedio que é a enfermidade. Nos queremos que a nosa actividade profesional non se vexa sometida a ser complemento de festas gastronómicas, reportaxes paisaxísticas ou similares. É preciso que existan espazos que servan para dar a coñecer a realidade musical do país, pero nunhas condicións técnicas e profesionais mínimas, e pensamos que precisamente da televisión pública galega é de onde ten que partir a iniciativa de crealos. Xa estou en modo Fidel Castro, preparaivos. Pobriño. Bueno, pobriños nós, Vivimos nun recanto do mundo fora dos circuitos internacionais e os custes para sairmos a tocar polo mundo son unha carga inasumible para a maioría dos grupos e tamén dos programadores. E se en algún lugar son necesarias as axudas institucionais para a distribución exterior, ese é Galicia. A nosa música si é demandada no exterior, pero o sobrecuste do desprazamento aniquila a nosa competitividade. Por iso pedimos á Administración un compromiso máis firme coa promoción exterior da música galega, cun maior orzamento, máis estruturado e coa certeza da concesión das axudas. Sí, bueno, baixou o IVE, pero só para as entradas de espectáculos en directo. É un paso pequeno que repercutirá nos petos dos espectadores, pero a contratación e a facturación dos grupos e artistas segue gravándose cun 21%. É posible que teñamos máis público, pero unha gran parte dos nosos cachés seguirán sendo impostos. E ben, a vida sen música sería un erro, que dixo Nietzsche. Como pode educarse a unha nena ou a un neno sen aprenderlle a música, non? Queremos que a presenza da música nos currículos do ensino obrigatorio sexa reforzada, garantindo a súa continuidade en todas as etapas educativas. A educación musical é fundamental no desenvolvemento persoal das nenas e nenos e, con todo, esta non existe na educación infantil, ten unha presenza meramente anecdótica no ensino primario e na secundaria está a sufrir unha continua perda de peso con reducción de horas lectivas, supresión de prazas e a imposibilidade de ampliar a oferta dos departamentos de música. É preciso que nos centros de ensino se creen coros e agrupacións instrumentais, pero non como actividade extraescolar, porque iso supón o sobreesforzo particular do profesorado, senón como unha parte máis do programa oficial do ensino da música nos centros. Igualmente, queremos que unha vez por todas se regule a actividade profesional daqueles profesores que tamén teñen actividade profesional como músicos e que tanto lles aporta a súa función como docentes. Moitos músicos recoñecidos do país son ao mesmo tempo docentes e atópanse nun difícil equilibrio para manter a súa actividade artística pública, algo que, sin embargo, por exemplo, non lle ocorre aos escritores, compositores ou artistas plásticos, que sí que poden exercer as dúas actividades sen necesidade dun contrato laboral. Son moitos os socios e socias que se atopan nesta situación e esperan que a forza de Músicos ao Vivo mude esta situación, por iso é un dos nosos obxectivos. E só así, deste xeito, sen medo, e traballando unidos, estamos dando pasos que nos consideramos humildemente históricos, e un deles é o proxecto da creación da Cooperativa Galega de Músicas e Músicos ao Vivo, que é un soño que desexamos que se faga realidade axiña e que marcará un antes e un despois na xestión e soporte legal dos músicos e músicas galegos e galegas. Estamos moi ilusionados e moi expectantes para velo cumprido. Bueno, ás veces en todo este esforzo polo cambio nos sentimos que somos como madeira enchoupada, non? Que agora non podemos nin acender nin dar sombra e que só podemos secar a luz dun sol que aínda existe.
e ese sol só pode nacer dentro de nós. Así que berrade sin medo, viva a música ao vivo! Moitas gracias.